A reapertura de Radio Boiro constituía o primeiro punto do acordo asinado entre Boiro Novo e o PSOE para apoiar a investidura do alcalde, reapertura que garantise un modelo público tal e como se veu desenvolvendo durante máis de 20 anos ata o seu peche no 2015. Confiamos na investidura a Martiño sempre que, e entre esas líneas vermellas, era a apertura de Radio Boiro que as condicións que había cando as pechou o Partido Popular. Cal é a nosa sorpresa? Que agora o Partido Socialista pois busca unha xestión privada, o cal non deixa de ser unha privatización encuberta, non deixa de ser un engano, porque se sabe Radio Boiro era porque era esa ferramenta pública, esa ferramenta social que queríamos achegar a todos os boirenses. Boiro Novo ponse a privatización da radio máis tendo en conta o gasto público que supuxo a renovación dos equipos e o acondicionamento das instalacións. E máis en fronte nos poñemos a esta cuestión cando, por parte do goberno municipal, se gastan máis de 20.000 euros en dotar de equipamento esa radio municipal para que agora, en este momento, en vez de recuperar esa radio original, esa radio xenuína que ten asimilado e garantizado un bo funcionamento e unha boa programación acercada á cidadanía, pois agora se pretenda meter en un totum revolutum con outro tipo de programacións e con outro tipo de obxectivos que non son precisamente os de carácter público que entendemos e que deben de ser os que promoven. De non dar marcha atrás, Boiro Novo xa adianta que non apoiará os orzamentos, dos que ata o momento non se presentou borrador, posto que incumpren os acordos de investidura.